Eu animaría a todo o mundo a ir ver Antes de Nós, sobre todo animaría especialmente as persoas que senten unha certa reticencia pola idea de encontrarse o mito, de encontrarse se cadra un panfleto, de seguir na deificación. Eu creo que é un filme que desacraliza totalmente a Castelao, seculariza radicalmente, fala sobre todo do ser humano con luces, con sombras, e precisamente nesa humanidade está, eu creo que aí onde pode xurdir a empatía e a identificación cun home que foi un home como nós, que tivo tamén seus privilexios como varón de principios de século e que tomou tamén unha serie de decisións vitais en momentos moi concretos dando unha gran vulnerabilidade, non é un biopic e sobre todo non é un panfleto.